O mandato comezou en Catoira o ano pasado cun apoio bastante insólito do Partido Popular ao BNG. Descoñécese se houbo algún pacto entre ambos partidos, pero durante estes meses a súa relación destacou máis por cruces de acusacións que polos acordos acadados. Despois da dimisión de Xoán Castaño, o pleno extraordinario celebrado hoxe supuxo o que ambas formacións querían evitar no pasado pleno de investidura, a volta á alcaldía de Alberto García. Un feito que os nacionalistas cualifican de triste. É triste que haxa que volver con unha persoa que levou este goberno a un desastre, a este Concello. Esperemos que o Consello de Contas e algún outro organismo, pois, así o Consello de Contas xa o dixo, pois, que investigue para o ano e se saiba realmente moitas das cousas que están aparecendo agora. E nada máis, cada un vai ser responsable do que fixo, do que fai e do que fará. Cada pau ten que aguantar a súa vela. Moi ben, grazas. Dende o Partido Popular lamentan que o goberno non sexa conxunto como pactaran na anterior moción de censura. Ademais, sinalan que o único culpable da volta de Alberto García é o BNG. Agora consideran que se abre unha nova ocasión de acadar uns acordos en Catoira que son a única posibilidade de mellorar a situación da vila. A situación na que está o Concello é bastante mala, os veciños son conscientes, piden un cambio na forma de traballar do Concello. Este pode ser a ocasión, pero todo dependerá de Alberto García e o Partido Socialista, e máis, bueno, se os seus problemas internos pois o permiten. Pola nosa parte, estaremos aquí para dialogar, para falar, para traballar polo Concello, e cando eles queiran algo de nós, pois estaremos á súa disposición, sen dúbida. O goberno en minoría do PSOE requirirán moitas ocasións de chegar a acordos coas outras formacións. Dende o BNG estaban dispostos a negociar cos socialistas, pero non con Alberto García como alcalde. Sen embargo, dende o Partido Popular non pechan esa porta, a pesar de que 3 edís socialistas mostráronse en contra de calquera acordo cos populares.